Filles e fillas, quero facervos partícipes do meu primeiro unboxing, porque resulta de que me chegou a San Marcos, Televisión de Galicia, un paquete dirixido para min, virtudes digo cho eu, que mo manda Ángeles. Vamos ir abrindo, isto en directo, en vivo en directo, estou emocionadísima. Ai, cantas cousas! Unha carta. Quero darche as grazas por facerme rir tanto. Virtudes é unha mezcolanza, que susto, da miña nai e unha tía por parte de pai. Unha vella sen perlas non é ninguén. Quen é vella? Xa era hora que o chamara Raposo. Digo chiño. Esa relación aínda está por ver como evoluciona. Grazas a ti, Ángeles, moitísimas gracias, estou emocionadísima. Pois vamos a abrir as cousas que nos manda, bueno, que me manda a min. Aviso a navegantes do Digo Cho, a ver se pensades que vou repartir. No. Oh, pero que cousa tan bonita! Que ideal, que ideal! Outro broche. Perlas por aquí, perlas por alá. Feito a man! Pero que bonitura! Mira, voume levantar un pouquinho para que se observe. Outro de perlas! Xesús! Uns poño este, martes poño outro, mércores aquel outro. Vou ter que contratar un búnker destes, como se chama? Unha caixa destes que teñen nos bancos. Cose un moño con brillantes. Somos clavadiñas, mira. Leva brillantes tamén nos pés. Eu quedo parva. E un anel. Unha recreación do meu. Mira, este podo poñelo aquí. Estou sobrepasada, Ángeles. Máis perlas. 2 pulseras. Moitísimas gracias. Estou aturdida, A miña xemelga e máis eu damosche moitísimas gracias. Mándoche un bico enorme. Se me mandades máis cousas, pois seguirei mellorando na técnica do unboxing.